Que remedio. Veña, moi bons días a todas e a todos. Moitas grazas por estar aí. Vou a dar comenzo primeiro facendo un breve resumo dos acordos da Xunta de Goberno de hoxe e despois contestarei as preguntas e tamén comentarei algún outro tema. Bueno, con relación á Xunta de Goberno, salientar a construción dunha vivenda unifamiliar na Rúa Mallou número 8 en Santiago, tamén unhas obras no Cruceiro do Gallo, tamén outras obras e a legalización de apertura dunha legalización de apertura na Rúa Polonia 5 e na República Checa 10, tamén unha licencia de obra para a adaptación de unha edificación como centro de enseñanza en Moas de Arriba, e tamén unha nova fase, a fase 7 con Orange para Yastel para a ampliación da fibra na cidade histórica. En este caso se incluyen Moeda Bella, Plaza da Inmaculada, Cibachería, Rúa da Trolla, Casas Reais, Rúa Travesa e a zona de Colexio Maior Santo Agostinho e a Escola de Artes Mestre Mateo. Bueno, pouco a pouco se vai completando toda a amendua da cidade histórica co obxectivo xa anunciado de que en Semana Santa este instalado en toda a cidade histórica e poida ser operativo a partir de aí. Tamén se aproban definitivamente os estatutos e bases polo sistema de cooperación e da Xunta de Compensación correspondentes ao PERI 2 de Conxo, o Plan Especial de Reforma Interior de Conxo, e se inicia o procedimento de equidistribución, que é o reparto de cargas e beneficios entre os diferentes propietarios, concretamente do ámbito B deste PERI. Ben, tamén se autoriza a transmisión dos dereitos de adxudicación de unha parcela no sub 11 do Castiñeiriño. Esta parcela fora unha parcela adxudicada no seu día por Emuvisa para a construción de vivenda protexida. Hasta ahora, digamos, os adxudicatarios non iniciaran a construción, polo tanto, o Concello se estaba plantexando sacalas novamente a concurso, pero acaba de aparecer un promotor que adquire os dereitos ao adxudicatario, que se fai cargo do cumprimento das súas obligacións e, polo tanto, se autoriza esa operación, por tanto, non se convocaría o concurso desa parcela, é dicir, temos prevista a convocatoria de un concurso para a construción de vivendas protegidas. Inicialmente estaba previsto en 5 parcelas, pois serán 4 as que salgan no concurso. Tamén se autoriza a cesión do arquivo municipal de diferentes documentos para as exposicións conmemorativas do centenario do pasamento de doña Emilia Pardo Bazán, basicamente o plano de remodelación da fachada do Plazo do Marqués de Santa Cruz, pertenecente ao libro de actas do Consistorio de 1803, e tamén o expediente de diferentes asociacións, especificamente do Casino Católico Monárquico Carlista de 1870. Como é sabido, o carlismo tuvo unha longa tradición en Santiago, de feito, socialmente foi mayoritario durante moitos anos, si ben, en fin, pola situación política, pois, bueno, pois, lógicamente, dificilmente poido gobernar esta ciudad. En outro orden de cousas, recíbense diferentes sentencias para o Concello, algunhas favorables en términos absolutos, en outras mitad e mitad, é dicir, parcialmente favorables ao Concello e parcialmente favorables aos interesados. Se houbera algunha consulta xa explicarei máis polo miúdo, ora que así prefiero non entrar en eso. Tamén por urxencia se acorda unha ampliación de plazo concretamente de 33 días hábiles
nas obras do entorno do Centro Sociocultural da Gracia. Tamén se amplía en 21 días hábiles os traballos de execución de rehabilitación enerxética en diferentes edificios municipales. Se solicitan diferentes subvencións, concretamente para a Escola de Música, e se acepta tamén a subvención da Xunta por 101.314 euros para as escolas infantiles municipales, das cales 78.000 se utilizarán para o funcionamento, os gastos de funcionamento, para cubrir unha parte dos gastos de funcionamento, e outros 23.000 é para garantir a gratuidade do segundo fillo e dos fillos sucesivos que estén inscritos en estas escolas infantiles. Como é sabido en Santiago, o Concello ten a propiedade de 6 escolas infantiles, das cales 3 son xestionadas directamente polo Concello, que son Fontiñas, Conxo e Salgueiriños, e 3 son xestionados polo Consorcio Galiña Azul, vinculado á Xunta e compartido cos concellos. Por lo tanto, a Xunta lle axuda, digamos, o Concello nas 3 que xestiona directamente o Concello, e o Concello subvenciona e financia a súa parte nas 3 que xestiona Galiña Azul. Bueno, se hai alguna pregunta sobre a Xunta de Goberno, a contestarei. En outro orden de cousas, o dato que me pasan hoxe de casos activos é de 531. É o mellor dato desde o 18 de xaneiro e é o maior descenso en un día, pois xa non me acordo desde hai canto tempo, porque onte eran 601 casos activos e hoxe 531. Bueno, con todo, non cabe esperar unha caída brusca, si cabe esperar que se siga mantendo este deslizamento á baixa, seguramente non en términos tan importantes como os que se produciron entre onte e hoxe, pero sí que prosigamos baixando o número de casos activos. O digo porque a incidencia acumulada a 14 días son 519, o cal nos parece indicar que vai a seguir o deslizamento á baixa, pero dada a escasa diferencia entre o número de casos activos e o número de casos diagnosticados nos últimos 14 días, pois é probable que o ritmo de descenso nos próximos días non alcance esta cifra importante. En calquer caso, é moi relevante que a tendencia sea positiva, que iso indica que os sacrificios enormes que está a asumir a sociedade son útiles, teñen unha utilidade clara, pero tamén indica que non debemos esperar cambios drásticos nos próximos días. Quero dicir que terá que seguir habendo unha política restrictiva, probablemente, e probablemente o levantamento desa política restrictiva non será de golpe, sino que será moi etapificado paso a paso. En relación ao cribado de amio, bueno, non sei que decir, o dato do sábado é que se presentaron os 66,4% dos citados, o domingo foi un pouco maior, creo que algo máis do 67%. A mí me sigue sorprendendo que de 12.000 personas citadas haya 4.000 que non asistan. Independientemente de que hai 1.000 e pico que xa non son citadas porque tuveron unha proba recientemente ou porque deron positivo ou por outras razóns e que, por lo tanto, en principio non deberán ser citadas, 4.000 me sigue parecendo unha cifra injustificable. Eu non dubido que de 12.000 pode haber 1.000, 1.500, 1.800, non sei, 2.000 que teñan razóns justificadas. 4.000 me parece unha cifra excesiva e, desde logo, compre facer un chamamento e seguir insistindo na responsabilidade de colaborar e de saber en que situación está cada un.
Da mesma maneira con que a espera normal o sábado anterior fora de 2 minutos, en este foi un pouco máis, foron 10 minutos, pero a mí non me parece que unha espera de 10 minutos de promedio sea obstáculo en un sitio no que é moi fácil, moi accesible, sea obstáculo para ir ali. Non me parece que sea xustificación nin motivo suficiente. En fin, creo que todo funcionou francamente ben. De eso doume por satisfeito. Estou un pouco sorprendido do escaso número de positivos detectados, porque é prácticamente 1 por 1000. É dicir, é unha proporción máis baixa que o promedio que temos na cidade. Na cidade temos 531 casos positivos, que é verdad que esos non son chamados, pero sobre 98.000 habitantes, o cal dá máis ou menos 5 e pico por 1000 habitantes. En cambio aí, pois, solamente hai creo que deron 8 ou 4 sobre 8.000 é o 0,5 por 1000, é unha cifra que me chama poderosamente a atención. Por suposto, me parece incluso demasiado favorable con relación aos datos que temos no conxunto da cidadanía. Quero dizer que, por exemplo, en outros cribados que se fixeron no mes de setembro, outubro, estaba dando entre o 1 e 1,5%. E agora está dando 0,5 por 1000. É dicir, 20 veces menos. Estou un pouco sorprendido e ojalá eso sea significativo de que nos imos a recuperar mellor do que poder parecer previsible. Bueno, polo demais, todo sigue o seu curso. Xa dixen que o venres teremos o pleno para a adquisición das accións de Uninova e para a aprobación do convenio para a xestión da estación de autobuses. O noso obxectivo é facernos cargo da xestión da estación de autobuses nova ao longo do mes de marzo. Non sei se hai algunha pregunta. Vou empezar cunha relacionada co tema do cribado de ano, porque xa respondeu que de Cristina, de Radio Nacional de España, semella que non surtiu efecto o seu chamado a participación no cribado de ano. A afluencia foi ainda menor que a da fin de semana pasada. Pois polo que se ve non tuvo moito efecto, efectivamente, ainda que é certo que esta vez algo máis de 3.000 eran do Concello de Ames, co cal eso añade unha dificultade adicional. En todo caso, a cifra non é inferior, é significativamente igual. Quero lembrarme que o dato do fin de semana anterior estuve en torno a 67 e pico por cento, 68, e este sábado estuvemos o sábado no 66,4 e o domingo un pouquiño por encima. Bueno, nos mantemos en magnitudes moi semellantes. É imposible establecer diferencias cando hai unha diferencia dun 1% aproximadamente. Tendo outros temas, pero Patricia Cope pregunta de Xunta de Goberno, como nas facer primeiro. Non me quedou claro o tema da vivenda protegida. Sí, hai un bloque, unha parcela para construir un edificio de vivendas protegidas no Castiñeiriño, que nós tiñamos previsto sacar a concurso a venta desas parcelas, pero que esa parcela fora adxudicada no seu día pola extinta empresa municipal de Movisa, solo que a entidade adxudicataria non as construeu. Entón, agora procedía rescindir aquel contrato, pero nese procedimento o que pideu autorización é a empresa que fora adxudicataria con outra empresa que dice: eu estou disposto a facerme cargo a construir as vivendas e a subrogarme nas condicións que tiña que cumprir o adxudicatario. Por lo tanto, o Concello autoriza ese traspaso e que sea esta nova empresa a que construya as vivendas. Con todo, nos sacaremos un concurso de vivendas protegidas posiblemente nas próximas semanas. Pregunta tamén, ademais da parcela no Castiñeiriño, vanse sacar outras 4 máis para vivendas? Efectivamente, vanse sacar outras, en principio, outras 4 parcelas que sacaremos a concurso nas próximas semanas.
non teño ninguna información adicional sobre esa cuestión. Tamén, dada a mellora nos datos de contagios, prevé que se empecen a relaxar as restriccións e que empece a desescalada? Xa contestei antes, eu diría que non esperemos grandes cambios a moi corto plazo e posiblemente os cambios, cando se empecen a producir, vayan sendo de forma moi escalonada e moi paso a paso. Vamos a ver, con absoluta sinceridade, eu creo que mentras non baixemos de 250 casos, non me corresponde a min decirlo, eso o que dirá será o comité clínico e debo empezar por aí. Ora, particularmente, eu creo que mentras non baixemos de 250 casos, non espero grandes cambios. E a partir de aí, cambios etapificados. Pero será o comité clínico o que nos irá dicindo cal é o ritmo, pero en calquer caso, seguindo esta dinámica, antes do 18 é moi difícil que baixemos dese umbral dos 250 casos. Home, se baixáramos a 70 diarios como baixamos de onte a hoxe, en 7 días non temos nada, pero eu creo que eso non vai a ser así. Creo que o ritmo vai ser máis pousado. Rosa, cuidado, pregunta, cando empezaría a funcionar entón a nova estación en Clara Campoamor? Non podo ainda dar unha data exacta. Espero que ao longo do mes de marzo o Concello se faga cargo da nova estación, pero temos que acometer o traslado desde a estación de autobuses actual de todos os elementos para a nova estación. Non podo decir ahora mismo o tempo exacto que durará, que levará eso, pero conto que entre abril e maio eso debe estar plenamente operativo. Tamén pregunta que acaba de entrar, de cantas vivendas era, esa parcela que se... Pequena, non sei, non podo decir a cifra exacta, pero é unha parcela pequena. As parcelas máis grandes para a vivenda protegida penso que están situadas tamén en Pontepedriña e, sobre todo, en San Lázaro, que irán no próximo concurso. Algúna pregunta máis? Sí. Tivo Benegar antes unha rolda de prensa falando das axudas ao sector cultural, dixo Goretti que quedaron uns 300.000 euros sen repartir desas axudas ao sector cultural. Vamos a ver, sí, efectivamente, eso é así. Pero eso xa se anunciou no seu día. É dicir, se reservaron 300.000 euros para a cultura, deixeme decir as cifras, 400.000 euros para comercio e 300.000 euros para fomento do consumo, para bonos de consumo. Entón, se retuveron estas cantidades. Por lo tanto, eso salirá na convocatoria de marzo. E estas cantidades se verán incrementadas, en algúns casos, coas cantidades que non foran asignadas nesta última convocatoria, que se fixou en decembro, máis co 1.000.000 de euros que aporta a Diputación. Pero isto se vai incluir na convocatoria do mes de marzo, se podemos, abril, se hai algunha demora. Eu calculo que entre o 15 de marzo e o 15 de abril podemos sacar esa convocatoria. Fátima Souto, de Europa Press. Quería preguntar cal sería o proceso para a autorización do convenio da estación de autobuses tras a aprobación do pleno deste ano. O convenio, despois da aprobación do pleno, o que faremos será firmalo coa conselleira. Se firmar ese convenio, me imagino que o firmaremos como ela queira, a través de firma cruzada, véndonos personalmente como ela estime oportuno, pero eso firmaríamos con carácter inmediato. E tamén na Xunta de Goberno acordaremos unha encomenda de xestión á empresa, a Sociedade Municipal Tusa. Se o Concello, en canto asine o convenio, a partir de aí
se fará unha encomenda á Sociedade Municipal Xustusa, pero ese proceso vai a estar completado neste mes de febreiro. Calculamos que as obras finalizarán a finales de febreiro ou principios de marzo, e a nosa conta é que o Concello se faga cargo da instalación probablemente a principios de abril, a mellor incluso o propio 1 de abril, o cal non quere decir que sea operativo inmediatamente, porque temos que completar todo o proceso de traslado. Pero, bueno, esos datos os pecharemos coa Consellería, e nós estamos traballando en torno a esas fechas. Eu volvo ao tema das axudas porque non me quedou claro. Esos 300.000 euros que se reservaron para o sector cultural, por que non se puseron a disposición na anterior convocatoria? Pois, na anterior convocatoria se convocaron 300.000 euros en axudas, dos cales as demandas foron 144.000. De feito, na convocatoria de marzo saldrán 300.000, que foi o que se retuvo, máis os 150.000 que non se consumiron na convocatoria de decembro, porque o número de solicitudes non cubreu a demanda total, a oferta total. Houve menos solicitudes que subvencións ofertadas. Entre outras cuestións, porque houve unha serie de problemas de empresas culturales ou que non tiñan a sede social en Santiago ou que tuveron dificultades para xustificar os seus gastos. De feito, ao final, penso que se concederon 57 axudas por un importe, non sei a cifra exacta ahora mismo, pero que debe rondar os 145.000 euros. Cando había disponibles 300.000. Por tanto, en marzo-abril convocaremos os 300.000 que xa se retuveran, porque xa nos parecía que é probable que a demanda real non superara a oferta, e incorporados en estes 150.000. O que si valoraremos é, en función da experiencia destas solicitudes, cal é o enfoque que lle damos. Hai unha duda máis? Pero quer dizer que incluso o número de solicitudes presentadas, 86, non houbera consumido os 300.000. Logo, a maiores sucedeu que desas 86, 29 quedaron fora por diferentes cuestións. Unha delas moi importante é que acabo de decir que a súa sede social non estaba en Santiago. Entón, claro, esta convocatoria de axudas é para empresas que tuveran a súa sede social dentro do municipio de Santiago. Bueno, pois xa está. Bueno, por preguntar, non sei se ten algunha información de outro privado que se vaya a facer. Non, de momento non, con todo, normalmente teño que decir que o Sergas nos suele avisar con bastante pouca antelación, quero decir, do deste sábado, o Sergas se puxo en contacto con nós o mércores, creo que foi, para pedirnos que querían facer outro cribado. De momento non teño noticias do que máis. O único que espero é que efectivamente que isto siga descendendo, e se se poidera, non digo manter o ritmo de ante hoxe, pero se se poidera acelerar un poquinho o ritmo dos días pasados, mellor. Pero non vexo, porque 519 de incidencia acumulada ao longo de 14 días sigue sendo unha incidencia altísima. En realidad, calquera incidencia acumulada por encima de 150 casos por 100.000 habitantes é unha incidencia altísima. Claro, 519. Eu espero que todos entendan a diferencia entre os casos activos e a incidencia acumulada. Casos activos son os que están activos en un momento determinado. A incidencia acumulada son os casos que se diagnostican nos últimos 14 días. Si cando esa cifra é inferior á de casos activos, nos indica que a tendencia sigue sendo a baixa. Si é máis alta, nos indica que a tendencia pode ser a seguir subindo.
Agora é máis baixa, o cal en principio é positivo, pero non é moito máis baixa. Vale?